Con este traballo queremos reivindicar o papel das mulleres na ciencia. Porque sen elas a historia non está completa. Queremos denunciar a súa ausencia nos libros de texto. E a súa escasa aparición nas listaxes de premios científicos. Pero, sobre todo, queremos darles as grazas. Porque sen o seu traballo e dedicación ás matemáticas, a bioloxía, a física, a química e a medicina non serían o que son. Grazas aos estudos sismolóxicos de Inge Lehmann, Hoxe coñecemos mellor a estrutura interna do noso planeta. pois foi ela quen descubriu a discontinuidade entre o núcleo externo e o núcleo interno. Grazas a Cecilia Payne, Astrónoma e astrofísica, sabemos que os componentes principais das estrelas son o hidróxeno e o helio. Grazas ás imaxes do ADN tomadas por Rosalind Franklin coa técnica de difracción de rayos X, Watson e Crick puideron postular a estrutura da molécula de ADN. Grazas aos estudos de cristalografía de rayos X realizados por Dorothy Hodgkin, Coñecemos as estruturas de compostos como a insulina, a penicilina ou a vitamina B12. Ida Thack foi a primeira científica en mencionar a idea da fisión nuclear. e ademais descubriu o elemento chamado renio. A médica estadounidense Virginia Adler estudou anestesioloxía e teratoloxía. E fundou o campo da neonatoloxía. Que evitou miles de mortes infantís. Rita Lee Montalcín descubriu o primeiro factor de crecemento do sistema nervioso. Os seus estudos foron fundamentais para comprender o mecanismo de control que regula o crecemento celular. A botánica Barbara McClinton estudou os xenes do níquel e os seus descubrimentos permitiron comprender moito mellor os procesos xenéticos da herdanza. Por último, Tuyuyú descubriu a artemisina, Utilizada para tratar a malaria, salvando deste xeito miles de vidas. Ás científicas do pasado, ás do presente, a todas vós, grazas por seguir facendo ciencia a pesar das dificultades.